Señoras e señores, son as 6:27 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato e venres. Polo tanto, xa ven aí a fin de semana e temos unhas propostas maravillosas para o día de hoxe. E se ti ainda non nos sigues nas redes sociais, mal asunto. @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, Todos. Bueno, sábados e domingos hai que librar. Pero o resto dos días estamos aquí, cociñando en directo na Televisión de Galicia, receitas maravillosas que cociñan... Que cociñan. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Merche Rodal. Un aplauso para eles. Atención, atención. Hoxe temos connosco a deusa das tortas. Outra vez, pero non pode ser. Non quero. Queres. Repetímolo outra vez. Hoxe temos connosco, señoras e señores, a deusa das tortas. Era pa aí, Podías mirar pa aí, sí? Pois esa cara é da deusa das tortas. De verdade. Eu son un serafín. Está tamén connosco o Xulio Mato. O serafín das tortas. Bueno, como estades? Moi ben. Ben, sí? Sí. Bueno, te vexo... E por que non me poso así un apellido guai deses de Deus de algo? Que queres ter? Non sei, de algo. Vou escuchar. Has hecho ocurrir, sí. Vale, vou escuchar, xe che buscarei algo. Bueno, Vai con volta, cando vai diga con volta. Por si acaso. Bueno, temos propostas maravillosas e, ademais, eu creo que lle van gustar a nosa queridísima Merche Rodal. A ver que nos trae A min non, non? Isabel de Ordes. Chamo-me Isabel e son de Ordes. Vou mandar a receta de tarta de almendras. Para a elaboración bato os 5 ovos e botolle o azuki hasta que teña algo de espuma. Añadolle a fariña e a ralladura do limón. E despois teño un molde untado con un pouco de aceite, boto a masa e meto no forno. Cando este un pouco doradiña, quitoa. E despois deixo a enfriar, teño un pouco de azúcar por arriba para que quede bonita. E despois cortas en cachiños e a papar, a tomar con café. Moi ben, Isabel, a papar a tomar con un café, sí? Hoxe temos torta de amêndoas e seguramente teñamos unha torta da deusa das tortas. Ahora sí, vou Que vas facer facer? unha torta de amêndoas. En E serio? como me gusta moito botarlle froita aos doces, voulle botar moita froita. Eso Unha é macedonia. interesante, Sí. Unha macedonia de Super Xulio. proposta, super rico. Mira, fixade, vos é que Merche Rodal estaba mirando a cámara que era. Xulio Mato! Xulio Mato! É que miro esa. Que vas a... Mira, esa, ora esa. Pois eu non vou facer unha torta de amendo. No? No. Que vas facer? Vou lle dar outro uso á amendoa, porque sempre utilizamos, parece que para facer tortas. Ah. Entón eu vou nas muxir, vou facer leite. Vas muxir amêndoas? Sí. Va... Nas vou muxir, Espera, pero vou espera. facer leite. Pode É que haber... non aguantaba a broma. Atención, pode haber un futuro para o sector lácteo galego. Xulio Mato asegura, en exclusiva en directo no A Voltas co Prato, que é capaz de muxir amêndoas. Cuidado. Cantas veces hai que muxir ao día? Unha. E non máis. Menos traballo... Vouche aprender a facer leite de amendoas, vale? Vale. Estamos en bucle, Sí, sí. entón vamos a arreglar. Estábame gustando, E despois, vamos a quitar o leite por un lado, e ti ben sabes que cando fas leite queda... O sea, cando fas un zume, Sí. queda un bagazo. Sí. Con ese bagazo vamos a facer unhas galletas salgadas. Bueno, atención ao que pasa hoxe no A Voltas co Prato. Cociñamos con amêndoas. Merchi xa marchou ao seu. Digo- Seguimos con Xulio Mato. Veña, imos alá. Bueno, pois mira, É que é así. Esta muller marcha, dalle igual. nin aquí diga, temos... "Ui, Tardaba Aquí temos moito. unos hogando. Vale, o sea, esas son as cabezas de gando. Estas son as cabezas de gando. Vale, Mira que rebaño que ven recollidiño aquí. Sí, sí. Entón, que vamos a facer? Pois vámolas... Bueno, levan a remollo un mínimo de 8 horas, 6 ou 8 horas, vale? Fíxate, aí está a Amarela, a Chenoa, A Chenoa. a Shakira. Está Están todas aí. Paloma. A Paloma. Está me dicindo a jefa que che mova as ameixas. as amendoas, pero teño que quentar a auga, porque vamos a moer con agua quente, para que nos sexa máis fácil a disolución, Pero vale? espera, porque as balas moer con auga quente, o sea, teñen que estar quentes. O lenda de amendoa faise con amendoa, Sí, auga sí. e unha batidora. Perfecto. Vale, pregunta. Vexo que esas están aí a remollo Está a e esa remollo. auga ten unha cor como se estiveran repousando moito tempo. Claro, estas estiveron aquí unhas 6 horas, poden estar un mínimo de 6, o ideal dun día para outro. Ah, vale. Vale, para que se hidraten. Toda a ben. noite, non, por exemplo. Eso é. Vale. Eso é. Para anotar. Ten que ser unha amendoa sen sal, sí que pode ser con piel ou sin piel. Vale. Neste caso é sin piel, pero bueno, podría ser con piel. É sin pel porque Mira. che gusta máis ou... No, porque cadrou así.
Non lle fai ningún mal que teña... Perfecto. Mira, vamos como a amêndoa sempre ten, o leite de amêndoa sempre ten un toque dulzón. Entón, Vale. eu vou botar un pouquiño só, como ves, un pouquiño de azúcar. Ah, vale. Pero se non lle queremos botar azúcar, este foi media culler, podemos lle botar unhas pasas, uns dátiles, o que queramos, ou senón simplemente está Oh, así, tal como ven. así tal cual. Bueno, pois a xente da casa que nos chame, que quería dicir isto, 664-483419, muxides ou non muxides as amendoas? Chamade, ou a voltas comprates, é o que queremos saber no día de hoxe. Contádenos. Contade como facedes. No, queremos saber se facedes tortas de amendoas, así que chamade, por favor, ao programa e recordade que repartimos 100 euriños. 50 dunha vez, E 50 doutra. e se lle axudades a Xulio Muxir, 50 máis. Eso vai ser así. Gracias por estar Muximos vendo. ás 8 da mañá, ás 3 da tarde e ás 7 da tarde. Moita amendoa, Moita amendoa. Bueno, Vamos mira. a seguir con Xulio. A auga, como ves, xa fumega. Ajá. Entón, vamos a ir dando, vamos a ir botando pouco a pouco, vale? Ajá. Isto eran 150 gramos de amendoa. Para conseguir medio litro de leite necesitaremos uns 600-650 de auga. Vale, perfecto. Parecen fabas, para a xente da casa, pero non, son amendoas. Aí vai. Mira como vai xa collendo. Mima, colle cor. Claro, vai collendo cor e vai se convertir en leite. Hala. Que máis Que que máis necesitamos? Ten que triturar máis tempo. Ou ben un coador de masa fina ou ben un coador de tela. Vale. Vale, porque temos que separar líquido de sólido. Vale. O sólido ese bagazo. vai ser o bagazo. Ese bagazo, vale? Entón, eu, ahora, se queres ir ver que fai Merchi, eu teño aquí para un rato. Vale. Mira, bailas moi ben, Sí, verdad. pero un día gustaríame escoitarte cantar. Porque díxome bueno. un paxariño que nas bodas que cantas moi ben. Eso non sabía que a xente andaba dicindo por aí esas cousas Sí, de mí. sí, sí, sí. Sí. Sí, sí, así como Dixoche un di. pasariño ou bichelo ti. A ver, contame, Merchi, como vai ser a tua Mira. torta de amendoa? Teño aquí 2 pexegos que está picando un Corre. pouquiño e unha mazá. Pode ser coa froita que queiras. Froita de tempada, mazá queda riquísimo, mazá aceda todavía mellor. Vale. Entón, Eso vai a ser parte do recheo. Perdón, vas facer unha torta de amendoa con Sí, froita. sí. Outra cousa, Xulio, podes facer máis ruido? É a muxideira. Eu Non, está... Vale, vale. Ti fai o ruido que consideres, veño pa aquí porque senón non escoito. Ah, vale. É que teño automatizado o establo. Tes o robot ten Xulio Mato. Para que deixalo así uns minutos, entón. Entón, mentre deixamos que se muxan as amendoas de Xulio Mato, contanos Empezamos como vas aquí. coa tua torta. 3 ovos e 150 gramos de azúcar. Isto empeza así, unha tarta de Santiago, empeza así unha colineta, que son as tartas de amendoa máis coñecidas, non? As colinetas son as da Mariña, non? Sí. Vale, vale, En vale. Asturias, no País Vasco, tamén hai. Perfecto. Vale, E vale. a tarta de Santiago tamén te empezaría así. Pero, un segundo, a colineta non leva froita. O sea, Non, ti vai ser nin a como a tarta de colineta Santiago. con froita. Nin a tarta de Santiago. Nin a torta de Santiago, claro. Pero a froita quedalle moi ben os doces. E a min encántame. É unha deusa das tartas, é o seu invento respectable, vale? Aí está. Macedonia con huevo. Despois Bueno. o único que leva non leva o recheo da tarta de Santiago, nin este tampouco non leva amendoa. O sea, non leva amendoa, non leva fariña, solo leva amendoa. Vale. Canto tempo tens Triturada. que estar así batendo? Nada, que coña un poquinho de volume, pero Nada nada. máis. O ideal sería que non se notara o azúcar, vale? Que colleran os ovos un poquinho de volume, Que se integre todo, non? Un Sí. pouco. Vale, que guai. ves? Moi ben. Pero bueno, xa lle podemos ir botando aromáticos. Oi, que raro, eh? Hoxe, un poquinho de reladura de laranxa. Isabel botaba ya reladura de limón, se non recordo mal. Pero ti non, ti vas ao tempo. No, pode ser, laranxa, vou a botarlle laranxa, queda moi rico, limón tamén. E lima sería demasiado... No, seguro que queda ben. Tamén? Sí. Todo o que sea aromatizar. Bueno, creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe. A ver que lle parece o que temos aquí, estas propostas a Isabel de Ordes. Un aplauso para ela. Ai, Isabel, benvida, que guapa ves así todo de rosa. É que eu son guapa. Eres guapísima, É estás loco. super guapa. Que ben, Sí. gusto moito, o É rosa. que eu son guapa. Ah, eres guapa. Coño, Eres porque guapísima. Ti non me ves. Sí, home, sí, mira. Queres ver o que está facendo Xulio? Porque di que está muxindo amendoas. Pois fai ben. Vamos a chegar a él, a ver. Vale, Isabel, Arrímate, estou arrímate facendo leite de amendoas. Sí, sí. Mira, xa es moi simplemente amendoas con un poquinho de Só vou azúcar aprender, vas a ver. e auga quente. Entón, agora vamos a separalo, xa vamos a ir colando aquí, Bueno, colando, e vai nos quedar o sólido por un lado e o líquido por outro. Mira, axudamos un poquinho así con a culler. unha pregunta, Xulio. É isto o que queda abaixo
é o leite de amendo que nos venden no súper. Eso é, que esta está super rica. Esta en concreto, como non ten ningún tipo de tratamento, podémola conservar na neveira un par de días. Eu recomendo tomala ben fría, ou quente agora como está. Perdón? Ou se non fría, porque se a quentamos, como non ten ningún tipo de tratamento, repito, pódese nos cortar. E con isto de arriba, que é o bagazo, é co que vamos facer... Bueno, iso é como o bagazo da uva, claro. Comer galletas salgadas. Cando preparas pa o viño, que pasada. Claro, é super sinxelo, Isto, como ves, non ten problema ningún. Compras unhas poucas amendas e tes... O que pasa é que eu sempre dixo que Jana e Xulio, ese cadro hoxe... Ai, pero por que? Ti na casa sempre pensas que vai ganar Xulio? Non, pero dixo eu sempre que Jana e Xulio, sempre Jana e Xulio. Ese cadro hoxe teñolle que dar... Claro, pero sabes que pasa? Ou non. Claro, é que sabes que pasa? Diante ten a deusa das tartas. Así que... Nunca se sabe o que pode pasar, Isabel. Nunca se sabe o que pode pasar. No. É así. Bueno, Xulio, queres explicar algo máis a Isabel ou deixamos... Non, simplemente vou coar ben, vou quedar aquí coando isto ben, e despois dixenche que isto iba a ser para medio litro de leite. Ten boa pinta, Xulio. Despois hai que avisar para demostrar se sale un medio litro ou non. Pois mira. Esa é unha das cousas das que falábamos, que está moi ben, antes de empezar o programa, falábamos de que está moi ben ese tipo de leite de amendo para a xente que non lle sente ben o leite. O leite convencional, o leite de vaca. Bueno, vamos ver o de Merche Rodal. Veña, vente comigo, Isabel. Hola, Isabel, que tal? A ver. Estou facendo unha tarta de amêndoa como fas ti, pero voulle botar moita froita por dentro. Moi ben, a froita está moi boa. Gusta che a froita a ti? Sí, a mí Froita de tempada, ademais, os pexegos que xa están rematando o seu momento e as mazás que estamos en plena na tempada. Mazás hai sempre. Temos de momento aquí 3 ovos batidos con 150 gramos de azúcar. Sí. Ti tes maceiros? Non, eu non. Pero sei que sí, non? Que sí, home, alá pola tua terra... A miña terra hai maceiros... A miña consogra era esdúa, Sí. E tiña moitas mazas. Ves? Fixo sidre. Ves? É que se fai moita sidre na miña zona. Bueno, contanos, Merche, agora, volcaches. 300 gramos de fariña de amêndoa sobre os 3 ovos que estaban batidos con 150 gramos de azúcar. Moi ben. Precisaba agora que me acenderas aquela tixola. Bueno, já estamos mandando traballar. A canto queres? Na 4 ou 5 porque para derreter un poquinho de manteiga. Aí está. Aí, mira, ponlle a manteiga. Bueno. Está moito. Demasiado traballo. A ver, recordamos ya a xente o que leva esa masiña. Leva os ovos, leva un pouco de azúcar e leva despois por riba as amêndoas. Trituradas. Sí, compras así, a fariña de amêndoa, mercas así no súper. Estos son en total 300 gramos. Ala, que guai. Eso xa se podería comer así. Esto sería esa torta de Santiago. Esto vai ao forno. Isto é unha torta de Santiago. Fariña, ovos e azúcar. Fariña de amêndoa, sí. Xa está. Xa está. Que pasada. Poderíamos botarlle un oviño máis. Se fora unha torta de amêndoa, levaría un ovo máis. Espera, que algo está me dicindo Isabel. Isabel, dime. Agora podes saludar, se queres. Bueno, pois eu quero saludar desde aquí unha persona que nos está vendo desde Ciudad Real, pueblo de Alamillo, que é unha persona moi importante na miña vida, foi e seguirá sendo e na dos meus netos e no da miña familia. Bicos. Pois moitos bicos, queres decir o nome ou non? Sí, Murillo. Murillo, pois Murillo, moitísimas grazas por vir, está moi sentida Isabel, así que lle vamos dar un aplauso a Isabel e a Murillo que está vendo de Cidade Real. Que guai, que bonito, moi bonito. Bueno, Isabel, claro, agora temos un problema, que é que, antes de sentarte, tens que decirme se algunha das dúas te interesa máis que a outra. Ai, de momento... De momento non. Eu vexolle moi boa pinta as dúas, porque aquel tamén, cando che fai daño o leite, a mí tamén mo fai. Aquela. Pero vai na facer con leite de amêndoa, claro. Claro, pero por iso é que... Que faz? Bueno, pois Isabel, vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois chámote, vale? Vale, gracias. Un aplauso para Isabel. Está con nós, que ven de Ordes. Vale. A ver, ese amoado, esa manteiga. Queres dar máis caña a manteiga ou non? Un pouquiño máis, se queres. O que vou a ir facendo, deixo aquí o amoado, estas son unhas migas. Isto imos poñerlo despois por riba de todo. É simplemente mesturar manteiga fría con azúcar moreno e con fariña. Manteiga ten que estar fría? Sí. Vale. A manteiga ten que estar fría. Normalmente sempre cando intentamos traballar, bueno, cando intentades traballar é manteiga temperada, neste caso ten que estar fría. Neste caso fría, para facer as migas, senón queda un pegote todo. Mola cando digo como se fixera eu as cousas, verdad? Sí, pero bueno, vas aprendendo. Estamos contentos contigo. Sí. Bueno, temos aí manteiga fría, fariña e azúcar moreno, así que deixamos traballando a nosa queridísima Merche Rodal. Metendo as mans na masa. Canela e listo. Con Xulio Mata.
Veña. O amigo Kim, que se nota que é a sexta-feira, é Benres hoxe. Canto ben, Canto ben, Kim Barreiros. Queremos que veña o Kim Barreiros ao programa, Hombre. Non nos cansaremos de repetilo, por favor, a xente deste programa. Sobre todo para que deixe de bailar cañotas, porque é un pesado. Que máis che dá? Bueno, mira, Mira. ese é o leite. Este é o leite. Para meter na neveira. Este é o leite. Está quente como se salira da vaca, pero non. Claro, É da amendo. dunha vaca con un pouco de fiebre, porque está quente. Está. No, pero sí que é verdad que ten casi aspecto de leite Claro, ten a convencional. textura de leite e todo. Que Non pasa? pasa Que, nada. repito, é un poquinho máis dulzona, pero bueno, é agradecida. E botaches de azúcar, de feito, esta. Botelle, pero media cullerada, mira, medio litro sería na línea. Ah. Estamos na línea, Está na Mayámolo. Mayún. Bueno, e aquí teño tomate seco picadiño, isto é para galletas xa, para galletas salgadas, vale? Perfecto. Un poquinho de sal e un ovo. Tomate seco picadiño, sal e E un ovo. ovo, eso é. Vale. E agora vamos a aromatizar como se fóramos merchi tamén. Vale. Entón botamos un poquinho de allo moído, se cae, se te cae, Moi ben. unha Que poquinha guai. cebola. Isto é allo e cebola seca é mellor para estas historias porque non queremos atopar tropezós, vale? E vamos facendo a mestura poquinho a pouco. Estaba vendo aí tamén a xente da casa. Un poquinho de 200 orégano gramos tamén. de bagazo, un ovo, unha culler de orego, 5 tomates secos, media culler de sal, medio sobre leve do seco, E aí vai. allo e cebola en poca, é o que está facendo. Eso é. E agora aquí vamos a engadir este bagazo que temos escurrindo. Aí está, Vámoslo o bagazo. mesturar ben. Bueno, Vamos a mesturar. iso é o que quedou ao separar o sólido do líquido Eso é. Ves que é unha pasta. da amendo. É unha pasta. E sorprendentemente vai nos quedar como esas galletas así crujientes que hai salgadas, sabes? Crackers, chamanlle. Chámenlle crackers, pero non se poden decir marcas cañetas. Ah, van. En inglés non é unha marca, nunca. Non sei. Creo. Non sei. A mí gustaba moito, eh? Venimos falar con Eva de Narón. Eva, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Que tal, como estás? Moi ben, vendo a ver, o cóntame. programa, como sempre, como todas as tardes que podo. Así me gusta, Eva. Me encanta a camisa de Xullo. Que te gusta? Sí. Gracias. Sí, É porque bonita, sí, parece un butanero, pero está ben, está bastante ben, Xa verdad? estamos co do butanero. É que xa non é a Teño que primeira vez que convivir con trae. isto, é a segunda. É a segunda. Bueno, Eva, que gustan as crackers, as galletas que está facendo Xulio Mato ou non? Sí, me gustan. Son máis do salgado que de doce, pero Ah, hoxe moi creo que me ben. vou quedar con Merchi. Ah, Porque me gusta moito a froita tamén, entonces me gusta a torta que está Grazas. facendo Merchi. Grazas. Moitas Entón- gracias a ti, Merchi. Entón hoxe vas ca deusa das tortas, non? Sí, eu creo que me quedo coa dosa das tortas, sí? Sí, creo que sí. Que ten unha camiseta moi bonita tamén. Merchi. Está feliz, Merchi. Bueno, Eva, pois un bico enormísimo e moitas grazas por chamar e Moitas por vernos. gracias a vos, de verdad, moitas gracias. Me Gracias encanta a ti, o vosso programa. chao. Moitas Maravilloso. gracias, chao. Chao. Boas tardes, chao. Bueno, chao. atención, xente, porque en Galicia temos amendoeiras, E seguramente houbo moitísimas máis. No Val de Quiroga, Barco de Valdeorras, na rexión suboriental coñecen ben esta árbore e o seu froita, claro. Habendo améndoas, algo tiñamos que facer con elas, e por iso, algúns dos nosos doces máis coñecidos teñenas como protagonistas. As tortas de Mondoñedo, Pontedeume ou Santiago, por exemplo. Os amendoados típicos dos nosos conventos tamén se fan con elas. E, por suposto, as lambetadas de Nadal, que non falten turróns, mazampáns, guirlaches. E hoxe, para quecer motores, dúas receitas novas para a saca. Lembrade que todo o que hai, contámolo e estará nas nosas redes sociais en @voltascoprato. Seguídenos, porque cada día somos máis, de verdade. Cada día hai máis xente unida a esta comunidade que é o Voltas co Prato. Incluso unimos a Xulio casi callo. Casi callo aquí, Lástima. Fainos falta unha caída, Ou cañetas. para subir a audiencia. Mira, vou estirar as miñas galletas salgadas. Como ver. ves, estou rematando a mestura encima do coador tamén, porque Buah, pero sempre cae Sí. xugo. Vale. Sí, o sea, pero cheira xa a salgado. Claro, xa cheira. o cheiro que dá é como salgado. Sí. Ves, e agora vamos colocar aquí e vámoslo estirar con cuidado. Bueno. Bater unha pasta uniforme e vámola fornear durante uns 20-25 minutos a 180 graus. Moi ben, pois imos repartir cartiños. Cal é o outro nome que teñen as galletiñas de Xulio Mato? Podes decir? Toma, claro. Seguro? Que sí. Crackers? Como se vai poder dicir? Non sei, eu o que ti mandes. Como é? Crackers. 664-483-489, chamade ao Voltas co Prato. Que outro nome teñen as galletiñas de Xulio? Crackers. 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 Mira que Chamade. sinxelo. E Chamade. se facer forza, é simplemente deixando co... Estiran. Claro, porque é unha pasta moi delicada, Ajá. pero despois vai no secar no forno. Guau. Vamos a cambiar de giro. Isto co bagazo, co aliño que queiramos. Este levaba tomate seco, levaba allo, pasada, cebola,
No, e queda moi... Mira, ves? Isto é co bagazo co que se fai a caña. Eso é. Normalmente, coas uvas, por neste caso, facemos galletas. Facemos galletas salgadas. Salgadas. Salgadas que houve despois, unha vez forneadas, vou a romper para facer unha cousa moi curiosa con un poquinho de queixo. Atención con Xulio Mato, vai ser como... É un bo entrante, non? Un aperitivo. É un aperitivo super rico. Un aperitivo, así que lle podes poñer á xente. Podémolo comer ou ben así con... Con que? Como vou facer co queixo, ou simplemente roto... Escarchaba e comer. Eso é. Imos comer Rodal a ver se ela tamén vai tan ben como a Xulio. Como? Mira. Mira, é que é o noso Kim. Sí. O noso Kim. Mira. Fíxete, Kim. Kim, que sei que estás en Portugal e estás vendo a televisión de Galiza. Kim, mira o que fai esta muller. Mira o que fai esta muller. Ah, bueno, espera. Espera, Kim, que me falta a metade da mazá e o pexego, para aquí dentro. Mira, Kim. Aí está, temos por aquí, que temos a améndoa... Como chame Kim. Como chame Kim. Améndoa, cos ovos, co azucre e engadín tamén a manteiga derretida, que eran 60 gramos. Buah. Ves? Temos aquí a froita coa améndoa e vai a molde, vale? Isto é moi rico, vale? Todos os doces con améndoa e con mazá está espectacular, sí. A ver. Mira, Loliña, que rica nos vai a quedar isto, verdad? Mira, sí. Eso é o que dicías en Larpeiros, non? Ah, que sí. Ah, que dicías así. Tardaste un rato. Costoume, pero sí, é o que dicías en Larpeiros. Merchi. Increíble. Porque sempre... Así? Algo máis? Nada máis, está perfecto. Teño cara de Lola, verdad? Mira, temos a base aquí coa améndoa e agora por rima poñémoslle o resto da froita. Vamos a sacar isto de aquí. Así, ui. Guau. Xa me empeza a poñer nerviosa, Por qué? E arandos. Porque están me dicindo que arrea. É a cociña en directo, señoras e señores. A Merchi nunca lle chega o tempo. E agora temos as areas, que están feitas con manteiga, azúcar moreno e fariña. Isto vai por riba. Pasada. Tapando todo. Que pasada. E agora vai a ir ao forno, 45 minutos, a 180 graus. Bueno, pois imoslle dar un aplauso a Merchi Rodal porque está nerviosa. Un aplauso para Merchi. Que maravilla, vamos ao forno, veña. Mira de que bonito. Ah, vale. Mira, no, enseño, ahora enseño. Enseño aí, enseño. Enseño, aí está. Veña. 180 graus, 45 minutos. Eu podo ir ao forno tamén. 180 graus, 45 minutos. Vamos con Xulio Mato, veña, vamos ao forno. Podía ir. Espera. Escoita. María de Coruña, boa tarde. Sí, buenas tardes. Que tal, como estás? Ben. E vos? A ver... Moi ben. Nos é que estamos de maravilla, María, de verdade, Estamos moi ben. É o mellor que cañotas que vende blanco, Gústame a camisa de Xulio. Tamén! Moita gracia. A todo o mundo lle gusta a camisa de Xulio. Oye, voy a ter que subir o sueldo estilista. Bueno, María, por fin... tamén está moi ben. Bueno, vale. Vamos polos 50 eurillos, María. Que outro nome teñen as galletas de Xulio Mato? Cracker. Moi ben. 50 euros que marchan para a cidade da Torre de Hércules. Vale. Un biquiño moi grande, María. Moitas gracias. Chao. Moitas gracias. Besos todos os días. Moitísimas gracias, de verdade, moitísimas gracias. María, vou meter no forno, senón se me fan. Veña, chao, vamos ao forno. Bueno, Canto tempo? 180 graus, uns 20 minutos. 180 graus, 20 minutos. Eso é. Bueno. Se queremos que nos queden menos torradas e máis cruxientes, 150 graus, 30 minutos. Vamos baixando a temperatura e prolongando o tempo. Bueno, pois facemos máxia televisiva para estes dous cociñeiros e, mentras tanto, vamos falar con Isabel de Ondas. Veña, vamos alá. Agora é cando aplaudimos ella. Aí está. Ai, Isabel. Ai, sí, que complicado. Ai, Isabel. Que complicado. Porque a de Merchi ten unha pintaza e a de Xulio as galletas tamén. A ver. E que faz? Aí veremos. Que faz coa túa vida, Isabel? Cando prove. Se poidera coller as dúas, despois xa falaré. No, tens que escoller unha das dúas, eso seguro. Sí, pero bueno, cando prove. Cando proves. Queres mandarme, xa que lle mandates antes ao teu compañeiro de Cidade Real un saúdo, queres lle pedir a Kim Barreiros que veña ao programa? Kim Barreiros, que veña ao programa. Aí está, dille Kim. Kim, vente ao programa. Vente ao programa, Kim, por favor. Sí. É que de Mira, verdade. é que bueno, a miña persona é tan importante, foi un gran cociñeiro, que pasa que agora está maliño. Se non habería vir aquí... Se non viría. Uf,
Teño que marchar para o forno. Bueno, pois vaite. Nun minuto vas probar, vale? Vale, gracias. Veña, un aplausiño que está Isabel con nós, con a Voltas co Prato. Vamos para lá. A ver. Atención. Imos abrir os dous fornos á vez, Imos alá. Merchi, prepárate que te vexo descolocada. A de 3. 1, 2, 3. Abrimos os fornos do Voltas co Prato. Bueno. Vide aquí, por favor. Vide aquí os dous. Vide aquí, vámonos botar un pouquiño... Mira. Mira, Galicia. Ves isto? Isto é prazer gastronómico. Sí. Inclines un pouco, Xulio, porque se vexa. Me cae? Se che cae, pois... Sinto moito. Torta de améndoa e as crackers que fixo Xulio, que son unhas galletas salgadas. Veña, Moi ricas. Aí vamos. a empratar, que quedan 2 minutiños. Imos ver a Xulio Mato. Veña. Vamos, mira, aquí teño queixo aliñadiño, e botei o mismo aliño que tiñan as galletas, Ajá. vale? Pero a maiores... O queixo en dadiños, non? Eso é, mira. Un queixo que pois nos guste. Podes collela e probala, A ver. A ver se che sabe. Que rico. É unha galletiña salgada feita co bagazo da Moi rico. amendo, Sí. Son galletiñas salgadas. Que por Se queremos, mira, esta está moi delicada, como ves, se queremos que nos teña un poquinho máis de corpo, se lle engadimos a mesma receita un par de culleradas de fariña, xa nos queda un poquinho máis contundente, vale? Buah, que rico. Mira, vou marchar con Merchi porque creo que temos que facer a pregunta de Merchi Rodal. Merchi, Dime. facemos a pregunta. Dalle. Que froitas leva a torta de Merchi Rodal? Leva pexego, mazá e arandos. Pexego, mazá e arandos. 3 froitas, Pexego, Mazá e arandos. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato porque repartimos 50 euriños. Que froitas leva a torta de Merchi? Pexegos, mazá e arandos. Teñen que dicir as 3. Sí, é así. Pexegos, mazá e arandos. Estamos vendo Pexego, mazá e arandos. Pexego, mazá e arandos. Pedazo dúas receitas, Pedazo dúas receitas que vai probar Isabel de Ordes, a que lle pido que se levante e que veña con nós. Con aplauso para Isabel. Xa estás? Isabel que nos veu guapísima, que está guapísima. Pasa por aí, Isabel. Vas ter que probar estas dúas pedazos receitas, Vou poñer as botas. Empezo. Xulio, que lle botaches o queixo, non? O queixo queixo, aliñado o e aliño. a galleta rota. Moi ben, pois ten pintado. Vou poñer por aquí, Merchi, perdona. Cando que... xa empezou, Isabel xa empezou a probar. Xa empezou a probar, Isabel. Eu son comedora, xa Fixo ben. É que está toda Galicia mirando e Galicia querería probar, Isabel. Sei que moi ben. Eso pásame a mí na casa. A casa. Bueno. Moi bo. Ai, Merchi. Que? Merchi, Dime. queres que agardemos un pouco máis ou non? Por ti. No, creo que no. Creo que xa non, no? Vamos a repartir cartiños, veña, imos a Vigo. Miguel Ángel, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Moi ben, con moita chuvia, pero hai que aguantarse. É o que ten o outono que de vez en cando chove, non? Tempo, Sí, también, pero también es verdad que la fruta le falta sabor, la verdura igual. Sí. O sea, necesita llover para que tenga Sí, está claro que ten que chover. Bueno, imos Entonces polos... es bueno esta lluvia. Sí. Imos polos 50 euriños. Que froitas leva a torta de Merchi? Pexego, mazás e arándanos. Moi ben, 50 euriños que marchan para Vigo, para Miguel Ángel. Digo Miguel Ángel, un bico moi grande, moitísimas grazas por chamar, vale? Moitas gracias. Veña, ata loguiño, chao. Chao. Chegou un momento de Isabel de Ordes que quería probar e tiña dúbidas e vixo a cara de que ten dúbidas, non o sei. Isabel... Está moi bo todo. Claro, está todo moi rico porque neste programa sabes conciñar. Eu non, pero ele sí. Imos alá. Isabel de Ordes. Merchiña, a min a tarte esta, costoume moito esta, pero son de 12. Dixo Merchiña, dixo que gañou a Beusa, 2 tartas. Outra vez. Moi rica. Moitas gracias, Todo Isabel. moi bo. Bueno, señoras e señores, nós temos que marchar. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Boa fin de semana. Vémonos o lunes con máis receitas aquí no Voltas co Prato. Chao.